Este texto pertence á novela O Club da Calceta, un fragmento da primeira das súas protagonistas, Matilde. Na casa ninguén quería falar da tía Davinia. Claro, sabíase que era a irmá maior da avoa, e que, segundo todo o mundo, mellor era non falar dela. Só vira unha foto súa unha vez, unha desas antigas medio pintadas, na que parece ser que o fotógrafo case tivo que mandar facer unha cámara a medida. Ninguén quería contar nada e o tempo non lles quedaba máis remedio que mencionarlla, xa que nela parecía estar sentado o precedente das dimensións de Matilde. Todas as demais mulleres da familia eran normais. E ela andaba un pouco intrigada. O único que sacaba da familia era que a Davinia era unha mulleroa, un cabalo, unha balea, e moi rara. Mellor deixalo estar así, dicían especialmente a avoa e a súa mai, a de Matilde. Sorte tiveches de non coñecela, que ti es feble de carácter e seguro que acababas mal. Pero como que era rara? Preguntaba Matilde de pequena sempre que podía. Rara, nena, rara, como vai ser? Retrousaba a mai. Deixou estar, dicía a avoa mirando para Matilde con preocupación. Pero ela era grande como a min, non é? Preguntaba inxenua Matilde novamente. O do tamaño non é tan importante, iso pode amañarse. Pero de ser rara non. Ti, e agora a avoa dirixíase a Matilde, se boa e traballadoriña, xa verás como así casas ben. E a mai, decatándose da súa desgraza, insistíalle. Fai caso da avoa, Matilde? Veña, ponte a facer algo que xa está ben de parola.